Medio cento de veciños afectados polo Pía de San Amaro seguiu dende o público o debate plenario. Antes do inicio da sesión acusaban o Concello de non defender os seus intereses e lamentaban a falta de comunicación que rodeara a tramitación do proxecto. Os veciños de San Mauro recibimos unha notificación na que se nos di que estamos afectados. Referencia catastral, afectados. Nós non estamos en contra da vivenda protexida, non estamos en contra de que se construa, pero que deixáronnos fora, cas prisas e con todo, deixáronnos fora, e cao. Tamén lles preocupan as cifras que se manexan nun inicio para compensalos polas expropiacións. A documentación técnica fixa indemnizacións entre 2 e 10 euros por metro cadrado. Levamos máis dun mes e medio, 2 meses. Hai familias, a maioría é xente maior, indefensa, que empeorou, se xa están mal de saúde, empeoraron moitas persoas. E aquí non lle importa a ninguén. Tranquilidade, tranquilidade, compensacións xustas, realoxos, vaise vos tratar ben. Non, tratádenos ben xa, con respeto, claridade, transparencia e, por suposto, que se teñan en conta a forma en que nos afecta. Hai xente que vai quedar desahuciada. En canto á proposta da Xunta que apunta a posibilidade de que os veciños participen no desenvolvemento urbanístico, non a ven como unha opción real. Que unha trampa, unha soga ao cuello, o sea, quedas en nada do que tes e che poñen unha soga ao cuello para o resto da túa vida dependendo do que eles decidan. E a ver quen é o obrero mínimamente que poda facer esa inversión. Están amparados nunha lei que nos deixa na miseria. Entón, se non se teñen en conta un mínimo de alternativas do que propón o PSOE, neste caso apoiado tamén polo PP, se non se ten en conta eso, deixanos máis na miseria todavía. Tralo pleno de hoxe, os veciños están convocados a unha reunión coa Consellería de Vivenda. Será este venres 22 de maio para analizar o grao de afectación das propiedades.